palabra. Ben, boa tarde a todos e a todas. Iniciamos o pleno ordinario do mes de xullo de 2026. Primeiro punto, aprobación de acta da sesión plenaria ordinaria anterior. Votos a favor? Unanimidade. Punto número 2, expediente de deslinde dos termos municipais de Arteixo e Culleredo, sustitución do perito designado na comisión de deslinde. Ten a palabra a voceira a concelleira de urbanismo do Concello de Culleredo. Moitas gracias, señor alcalde. Bueno, pois é a mesma proposta que traíamos ao pleno o pleno ordinario do mes anterior. Igualmente son dous puntos, aínda que a proposta é a mesma tanto para o punto 2 como para o punto 3, polo que debe votarse por separado, e unha vez emitido o informe que consta no expediente que acredita a idoneidade da arquitecta técnica Ana Gloria García Alonso para ser nomeada como perito nas comisións de deslinde de Cerceda, Carral con Arteixo, traemos novamente a pleno esa comisión e contamos esa proposta e contamos a dar o seu apoio. Moitas gracias. Alguna intervención? Sí, señor Chouciño, adiante. Ben, grazas, alcalde. Non queremos contradicir o informe do secretario occidental que acreditou de que a titulación de arquitecta técnica sería suficiente, pero, desde logo, quedanos aínda a dúbida de se realmente imos cubertos con unha arquitecta técnica como técnico para os deslindes. Nas indagacións que fixemos, pois, vimos que podía non ser o acaído para informar sobre esta cuestión. Así e todo, insistimos, non queremos contradicir o informe da secretaria occidental, pero ben é certo que no pleno anterior pois saltou a sorpresa de que non só que xa o sabíamos de antes, pois marchara o técnico o arquitecto superior que exercía de xefe de servizo de urbanismo, sino que tamén anunciaba a súa marcha ou solicitaba a súa autorización para ir a traballar a outro lugar, pois a persoa que xunto con co xefe de servizo, co que actuaba de servizo, pois aprobaran os dous o proceso selectivo que se convocou hai 2 ou 3 meses, que é unha situación totalmente anómala, que nada máis tomar posesión en 2 ou 3 meses pois quedemos outra vez sin técnicos superiores. Dixeron daquela que tirarían da lista de chamamentos que se creou co resultado do proceso selectivo, daquelas persoas que superaron as probas, pero que non tiñan puntuación suficiente para cadar plaza. Non sabemos, poderían aproveitar vostedes se quixeran para decirnos se efectivamente están cubertas, porque, logo, tranquilizaríanos a todos un pouco. Nada máis. Moitas grazas. Unha está cuberta e outra está pendiente de fiscalización para poder sustituirse. Procedemos á votación. Votos a favor da proposta. Votos en contra. Abstencións. Vale, pois votos a favor do Grupo Popular, sí. Grupo Socialista e abstencións de outros grupos. Seguinte punto de orde do día, punto número 3, deslinde entre os concellos de Cerceda e Concello de Carral, sustitución do perito designado na comisión de deslinde. Procedemos á votación ou queren algunha intervención neste punto? Votamos. Votos a favor da proposta?
Votos en contra? Abstencións? Igual. Se adiante cos votos favorables de Grupo Socialista e Grupo Popular e as abstencións de BNG e Alternativa dos Veciños. Punto número 4, expediente de determinación dos días festivos locais para o calendario laboral do 2027. Ten a palabra a Conselleira de Recursos Humanos. Gracias, alcalde. Bueno, la propuesta que traemos al Pleno para los festivos del año 2027 serían el 9 de febrero, que es el martes de Carnaval, y el 24 de junio, San Juan. Entonces está la propuesta al Pleno y esperamos contar con vuestro apoyo. Gracias. Alguna intervención? Votamos. Votos a favor da proposta. Unanimidade. Punto número 5, dación de conta das resolucións de alcaldía e concellerías delegadas, dación de conta do expediente de asignación a grupos políticos. Punto número 7, moción do Grupo Municipal BNG para a revisión de oficio do expediente do Plan Especial de Equipamento Sensor Rústico na Ribeira de Sésamo. Quen vai intervir? Señor Souciño, adiante. Moitas grazas, señor alcalde. En marzo de 2023, o Pleno da Corporación aprobou o expediente do Plan Especial de Dotacións para o Centro Docente na Ribeira de Sésamo. Foi a aprobación definitiva, a Comisión Informativa de Facenda dictaminara favorablemente o 23/3, e a proposta da señora Concelleira Delegada de Urbanismo e da área de Facenda, Patrimonio e Administración Electrónica de 17 de marzo de 2023. Poño aí o número de expediente para os formalismos, non vamos irnos por aí. Aquela votación tivo o voto do BNG en contra. Os motivos indicados por nós daquela foron varios. Entre eles, varios motivos relacionados con mobilidade. O tempo dounos a razón, e agora vemos que o vial que corre polas rúas Brimiáns e Torneiros, que vai desde a rotonda de Ledoño da AC 523 ata o cruce coa rúa Castro de Silvar e a estrada da Trapa, non está preparada para o tránsito peonil. Esta situación vulnera varios preceptos legais que afectan aos principios de autonomía individual, non discriminación, accesibilidade universal e deseño universal ou deseño para todas as persoas, garantidos por lei e que supoñen que esas condicións básicas garantirán uns espacios públicos urbanizados comprensibles, utilizables e practicables por todas as persoas, en condicións de seguridade e comodidade e da forma máis autónoma e natural posible, co fin de facer efectiva a accesibilidade universal e o dereito á igualdade de oportunidades e de trato. Por tanto, os espazos públicos urbanizados e os elementos que o compoñen con carácter permanente proxectaránse, construiránse e renovaránse de forma que se cumpra como mínimo as condicións básicas comentadas antes. Ao noso modo de ver, este feito provoca que existan causas de nulidade de pleno dereito, que son o motivo polo que procede a revisión de oficio da aprobación deste expediente. Os preceptos mencionados antes parten dunha orde que ordena a aplicación de varias leis, entre elas o texto refundido da Lei General de Derechos das Persoas con Discapacidade e de súa inclusión social, ou o Real Decreto Legislativo 7/2015 ou a Lei 8/2013 de Rehabilitación, Regeneración e Renovación Urbanas en relación con la accesibilidad, por el que se aprueba el texto refundido de la Lei del Suelo de Rehabilitación Urbana, non son as únicas disposicións de rango superior que se vulneran. As directrices de ordenación do territorio ou a normativa establecida pola Xunta de Galiza, na súa determinación 5.3 establecen que os equipamentos deben localizarse de maneira que faciliten o acceso peonil. Son normas de rango superior a un plan especial de equipamentos. Son obrigas para cumplir, en este caso non se cumpren. O mesmo expediente recoñece que non se considera viable ningunha ruta peonil ata o centro docente, alegando falta de espacio e o efecto barreira das infraestructuras. É dicir, recoñécese que non se cumple aquilo que as directrices exixen, e en vez de buscar solucións, expropiacións, novas conexións ou alternativas técnicas, simplemente conclúese que non é viable.
Isto non pode aceptarse, porque un plan especial non pode deixar sen efecto normas de rango superior e, por tanto, que un proxecto como que agora imos vendo materializarse as vulnere deben en que os actos administrativos que as permiten serían nulas de pleno dereito segundo o artigo 47 da Lei 39/2015 do procedimento administrativo das administracións públicas. Por unha doble vía. Unha, como un acto que lesiona dereitos e libertades susceptibles de amparo constitucional, segundo o artigo 47.1a. E segundo, como unha disposición administrativa que vulnera a Constitución, as leis e outras disposicións administrativas de rango superior, segundo o artigo 47.2. Ademais de todo o anterior, igualmente, a veciñanza fíxonos ver que o propio desenvolvemento dunha obra con desmontes de grande volume, transportados por camións de grande porte e de máis tránsito de maquinaria pesada, deteriorou vías adyacentes que non estaban preparadas para acoller este tipo de tráfico, precisamente pola propia natureza rústica dos terreos obxectos do plan e da súa contorna. Así a pista que vai a Trapa quedou esnaquizada, o mesmo que o vieiro que transita polo túnel baixo a autovía A6. Os custes de reparación non deben ser, por tanto, asumidos polo Concello con cargo ao erario público, por ser inherentes ao desenvolvemento dunha figura extraordinaria da Lei do Solo, como é o Plan de Equipamentos en Solo Rústico. E o mesmo serve para exixir da entidade promotora que realice o pavimento da Rúa Castro Silvar, polo que a constructora abriu unha beira da estrada para canalizar a acometida de auga potable e que se deixou sen outra cobertura que un pouco de terra e zorra. E isto tamén ten importancia, porque no expediente administrativo existe un compromiso expreso de repoñer accesos e elementos afectados polas obras. Se esas reposicións non se executaron correctamente, o Concello non pode actuar como se non pasase nada. Hai que comprobar, revisar, inspeccionar. Hai que garantir que o promotor vai cumplindo cada unha das condicións establecidas e vemos que non é así. E hai unha terceira cuestión especialmente preocupante. Lembramos as indicacións do informe da Secretaria Municipal que constan no expediente e que indican: non obstante, desde o punto de vista municipal, compre advertir que o mantemento dos servizos e obras a implantar que sexan competencia do Concello suporán, no caso de aprobarse o plan, un custo para as arcas municipais. Extremo este que debe ser obxecto de avaliación e consideración pola Corporación Municipal. E, por tanto, de agradecer á veciñanza que nos fixo estas indicacións a súa colaboración en evitar cargas futuras de instalacións e uso, preferentemente e maioritariamente, así os indican os propios documentos presentados pola promotora, para uso do colexio. É onde se nos indica tamén que terá un público maioritario de fora de Culleredo. Por tanto, non é de descartar que o Concello de Culleredo busque fórmulas de financiamento deses servizos e mantementos. Por todo exposto e facendo uso da potestade recollida no artigo 106 da Lei 39/2015 para a revisión de oficio de disposicións e actos nulos, propoñemos ao Pleno da Corporación para a súa deliberación e se procede a aprobación, 1. Que se inicie expediente de revisión de oficio do expediente citado na exposición de motivos polo que se aprobou o plan especial. 2. Que a revisión de oficio sexa tramitado segundo a lei, o que implica solicitar informe do Consello Consultivo de Galicia e que sexa o Pleno da Corporación Municipal o órgano que resolva o expediente que se abra. Terceiro punto, que se suspenda, no entanto, a revisión de oficio non estea resolta, a obrigada tramitación que a entidade promotora do plan especial terá que solicitar para obter a licencia de primeira ocupación da edificación. Cuarto, que en consecuencia do anterior tamén quede suspendida a obrigada tramitación da licencia de actividade. E 5, idem para calquera outro acto que permita exercer actividade no centro en tanto non se resolva o expediente de revisión de oficio que derive en que exista unha adaptación ao tránsito peonil polo novo vial.
Todo o anterior, dados os danos irreparables que se poden producir pola súa continuidade tanto para o propio Concello como para a veciñanza respecto dos seus dereitos. Sexto, tamén que se inicie expediente de avaliación e consideración pola Corporación Municipal dos custos para as arcas municipais do mantemento dos servicios e obras, de forma que os servizos técnicos municipais valoren recorrer a un financiamento directo por parte da promotora sen descartar o establecimento de tributos específicos. E, por último, solicitar da Axencia Galega de Infraestructuras e Augas de Galiza certificación expresa de que todas as condicións técnicas impostas nos seus informes foron executados correctamente antes da entrada en funcionamento do centro. Espero que teñan a ben apoiar a proposta, teñen un folio adicional que as justificacións xurídicas e as citas xurídicas que, ao mellor de unha forma un pouco pesada, citamos, pero que é imprescindible para a tramitación de un expediente de revisión de oficio. E así o fixemos. Agardamos que o teñan a ben. Moitas grazas. Moitas gracias pola súa intervención. Abrimos unha quenda de intervencións. Alguna solicitud de intervención? Sí, perfecto. Principiamos por dona Thais Playa, de Alternativa dos Veciños. Gracias, alcalde. Si, nós nesta primeira intervención decidimos ser respetuosos e prudentes e tendo en conta que estes dous concelleiros no momento que se levou a cabo a aprobación do plan en marzo de 2023 non formaban parte desta corporación e que, por tanto, non temos coñecemento exhaustivo do expediente, entre tanto, só temos coñecemento desta moción, pero non viña adyacente ou non era apareixada ao traslado do expediente, vamos a escoitar todas as intervencións que se vayan a facer e, ainda que temos unha opinión ao respecto, preferimos ser prudentes polas responsabilidades que incluso puderan estar aparelladas da decisión que aquí se podía tomar e pedimos o segundo turno de réplica no que nos posicionaremos seguramente un pouco mellor. Gracias. Moitas gracias. Dona Izaskun, Partido Popular. Nuestra postura va a ser la misma que está tomando Alternativa dos Veciños. Esperaremos al segundo turno. Gracias. Concelleira de Urbanismo, adiante. Moitas gracias, señor alcalde. O BNG trae hoxe a pleno unha moción na que solicita revisar de oficio o expediente do Plan Especial de Infraestructuras e Dotacións para un centro docente en Sésamo que foi aprobado neste mesmo pleno por esta corporación na sesión do 30 de marzo do 2023. Dito expediente iniciou a súa tramitación en novembro de 2017 durante máis de 5 anos de traballo por parte do promotor do mesmo, así como das 3 administracións implicadas na súa aprobación, Concello, Xunta de Galicia e Administración Xeral do Estado, pasou por todas as fases preceptivas e adaptouse a todo aquilo que as administracións competentes solicitaron, sempre con acordo e amparo aos diferentes textos legais. Este Plan Especial de Infraestructuras e Dotacións conta con absolutamente todos os informes favorables de Augas de Galicia, da Axencia Galega de Infraestructuras, do Ministerio do Fomento, da Dirección Xeral de Patrimonio Cultural, da Dirección Xeral de Ordenación do Territorio e Urbanismo, informes municipais, todo favorable. Tivo o seu período de exposición ao público, no que a cidadanía tivo a oportunidade de alegar, igual que vostedes o fixeron, pero en ningún momento, señor Chouciño, contemplaron os problemas que agora din ver. Tramitouse con todas as garantías e transparencia e exixe un proxecto destas características. Con posterioridade á aprobación do PEI, tramitouse a preceptiva licencia de obra para o centro educativo e a conexión coas redes de servicios e viarias, a C523, conexión que, por si non o sabían, non será exclusivamente da nosa titularidade, xa que o novo vial se atopa na zona de afección da AXI e da A6. Polo tanto, a Xunta de Galicia, tanto o Estado, serán tamén titulares de parte do vial. Despois de asinar o documento de cesión e despois de que todas as administracións fagamos as preceptivas comprobacións, dando por finalizada a obra, tal e como figura nas condicións da licencia e de acordo co artigo 52.2 da Lei de Estradas de Galicia, que di que se incorporarán ao dominio público viario os elementos de novo acceso que se sitúen sobre zona de dominio público ou aqueles que se executen como parte do proxecto de acceso, aínda que pertenzan ou fosen adquiridos pola persoa solicitante. Como poden observar, as supostas preocupacións que esgrimen na moción
provocan medos infundados nas veciñas e nos veciños, xa que a correcta tramitación tanto do Plan Especial de Infraestructuras e Dotacións como da licencia garanten que as tres administracións implicadas contemos cos mecanismos para poder supervisar e garantir a correcta execución do proxecto e que este se axuste ao aprobado. Pero, bueno, sigamos explicándoles ás veciñas e aos veciños os detalles do proxecto para intentar acabar coa desinformación. E tamén a vostedes que para eso se reservaron para o segundo turno. Falan da falta de percorrido peonil accesible para o novo vial, como se o Concello non quixese favorecer a mobilidade das veciñas e os veciños de Sésamo ou como se non fósemos sensibles ás súas peticións. Pero o que non explican é que o artigo 59 do Regulamento da Lei do Solo de Galiza a que obriga é a garantir o acceso rodado de uso público adecuado á implantación, cando se trata de equipamentos en solo, non urbanizable ou rústico, que é o caso no que nos atopamos. Isto é, púidoselles impoñer un sobreancho do vial plantexado, chegando aos 8 metros, antes era de 3 ou 4 metros, para garantir o tráfico rodado que a lei exixe, pero non se lles pode impoñer condicións non amparadas na normativa para justificar a denegación dunha licencia que é un acto regrado. Iso, por si non o saben, se se fixera, ten un nome no Código Penal. Intentan tamén confundir e asustar as veciñas e veciños con uns supostos ou posibles desperfectos no contorno das súas casas, ocasionados pola execución das obras, pero, de novo, non explican que para este tipo de obras teñen como condición para o otorgamento da licencia o establecemento dun aval, que se pode executar en caso de que se detecte algún desperfecto que non sexa correxido. Neste caso, hai que destacar que o aval depositado ascende a 2.300.000 euros. Non obstante, a pesar de todas as explicacións que lles acabo de dar e que teñen a súa disposición o expediente para poder corroboralas, nas que se pode comprobar que o papel de Concello na tramitación destes expedientes sempre foi o de mellorar as dotacións e infraestructuras de Culleredo, velando polo estricto cumprimento da lei, somos perfectamente sensibles ás inquietudes que nos trasladaron os veciños e veciñas de Sésamo. E é por iso que xa estamos valorando alternativas. E nos próximos días volveremos a reunirnos cos representantes dos veciños que se puxeron en contacto con nós e con representantes do colexio que nos ofrecen a súa máxima colaboración para presentarlles unha proposta que garantice o tránsito peonil da zona e que poida conectar este contorno tamén con outras zonas do municipio. Polos avances que podemos ter en este momento, é posible que haxa que, debido ás características do vial, que haxa que cruzar o vial en algunha ocasión para poder ir por esas sendas peonís. Non obstante, poñeremos en coñecemento dos veciños do colexio e de vostedes mesmos para que se poida ver esa opción e, de ser o caso, levala a cabo. Como poden observar, todo ten resposta e explicación e queda claro que, mentres que desde o Goberno Municipal traballamos para dar unha solución e mellorar o noso Concello, o interese de vostedes é xerar unha alarma injustificada entre os veciños de Culleredo e utilizalos como pretexto para intentar boicotear calquera iniciativa que poida implicar unha mellora ou prosperidade para Culleredo. Hoxe trátase do Colexio British School, do que vostedes sempre estiveron en contra. Noutro momento tamén estiveron en contra do CETIM. Non sabemos aínda que outros proxectos de mellora quererán evitar que cheguen a bo porto para traer melloras para o Concello de Culleredo. Como xa dixo o alcalde, nalgúna ocasión seguiremos traballando por e para os veciños de Culleredo a pesar de outras as trabas que vostedes nos poñen. Polos motivos expostos e por considerar que o que solicitan na moción podería ser, como dixo a señora Tais anteriormente, sumamente lesivo para as arcas municipais, anunciamos o noso voto en contra desta moción. Moitas gracias. Ben, haremos unha quenda de intervencións nova. Alguna intervención? Señor Chouciño, vostede. Adiante. Ben, grazas, alcalde. Imos ver. Por partes. Di a voceira de Alternativa dos Veciños e secunda a voceira do Partido Popular, decir, que comparten os argumentos, que non ten coñecemento do expediente.
Eu, a respecto desto, diríalle dúas cousas. Unha, o expediente votárono tamén en contra os seus compañeros que estaban en 2023, antes de que os dous concelleiros que ten a Alternativa dos Veciños en este mandato, pois accederan despois das eleccións de 2023. Pero é de supoñer que vostedes terán contacto e que poderán pasarlle o expediente que teñan almacenado de aquela. Ao Partido Popular xa non é que haxa distintos, é que están casi todos os que estaban antes, entón non entendo que non teñan un expediente. Debe ser que o queiman os papeles despois de participar nunha votación. Pero por si eso fora pouco, mire, voulle decir www.culleredo.es/ordenacións-aprobadas. Pode calquera de vos, calquera dos que están aquí, entrar en esa web. Si queren, repito, vale? www.culleredo.es/ordenacións-aprobadas. Aí poderán ter acceso ao expediente completo, porque é un expediente que o Concello de Culleredo ten obrigación de ter colgado na súa web. Pero nin o PP, nin a Alternativa dos Veciños, atención, 2 concellos da Alternativa dos Veciños, máis 7 do Partido Popular, máis 2 asesoras que ten o Partido Popular, non foron quen de dar co proxecto. Bueno, a min, si... Vámonos deixar de sorna. Si alguén o cree, alá el, eu non o creo. É dicir, aquí hai unha vontade de poñer excusas, directamente. Para que non nos vamos a andar con rodeo. Por tanto, eso de primeiras, non? Pero di tamén a señora Izaskun a señora Tais, voceira da Alternativa dos Veciños, e secunda a señora Izaskun, voceira do Partido Popular, argumento que comparten tamén, a respecto das responsabilidades nas que se poden incurrir. Oiga, mire, eu voulles recordar o momento ese estelar en onde, despois das eleccións, pois vimos todos elegantes a ese pleno de toma de posesión e facemos un acto no que poñemos a man sobre a Constitución e xuramos cumplir e facer cumplir as leis e atender a veciñanza de Culleredo. A principal responsabilidade para nós, para o BNG, é atender as necesidades da veciñanza de Culleredo. Esas son as responsabilidades principais. Pero parece que esas son as que quedan en último lugar. E non sei, poderán describirnos despois de que responsabilidades falan. Para nós está claro cales son as principais. Como non dixeron moito máis, paso a replicarlle a señora Marta Iglesias, concelleira de Urbanismo, e de Patrimonio e de Facenda. É importante recordar de todas as áreas das que vostede, señora Marta Iglesias, é concelleira, porque en todas toca isto, verdad? Resulta que isto pasou os trámites de 3 administracións. Pois hai unha cousa que se chama a evidencia. E a evidencia é que vai haber un colexio que non ten acceso peonil. Eso é unha evidencia. Xa o vemos. Vale? Esa evidencia que nos leva a cuestionar que efectivamente se revisara como debía ser. Porque di que ademais houve unha exposición ao público, que houve alegacións, rexeitaronas vostedes todas. Tanto todas as que se presentaron como cada un dos puntos que se citaban nas alegacións presentadas, en donde algún deles falaba de mobilidade. Pero vostedes non tuveron ningunhas ganas de afondar nas contribucións que fixeron as persoas que alegaban, porque para vostedes tiñan o apriorismo de que o que pretendían, acaba de volver a decir o mismo, non, máis adiante, é facer daño, facer mal ou non, estas cousas, non? Por tanto, xa nin nas leron e dixeron, veña, adelante, fora cas alegacións, porque non teñen nada que aportar aos veciños. Fala de que dígame se o entendíme, vale? Que o ideal de servicio é como
un accesorio a C523 será cedido ás 3 administracións. Pois peor mo pon, porque menudo guirigay. Porque eu recórdolle, vamos traer así a colación, cando a guerra que teñen vostedes co Partido Popular a respecto do mantenimento dos colexios, en donde o que lle corresponde á Xunta, o que lle corresponde ao Concello. Imagínense 3 administracións sobre un viaje. Isto vai ser chachi piruli, E siguen dicindo as preocupacións sementan medo, o BNG xa se sabe. Oiga, o BNG reuniuse coa veciñanza de Sésamo, que é certo que con unha excepción, pero con esa única excepción, decía unánimemente que había que facer o necesario para que ese vial leve tránsito peonil sí ou sí. E a veciñanza non se anda con 1000 papeles, como di a canción. A veciñanza andase ca realidade, ca evidencia. Antes podíase transitar a pé por aí e agora non. Vale. Pero os papeles, por iso as nosas mocións a veces poden parecer un pouco engorrosas polas citas legais e por estas cousas. Pois, para unha cuestión como esta, como unha revisión de oficio, teñen que encadenar unha secuencia basada en dereito, que é o que acabamos de facer. Sin embargo, vostede fala de desinformación. O BNG vai desinformar. Oiga, pero se este proceso é inverso. O BNG está acudindo a un chamamento dos veciños que din que iso queda mal, como atende sempre. Vostedes non. Vostedes cerranlles as portas. Vostedes puderon abrir as portas, reunirse cos veciños, falar con eles e dicir que é o que se pode e o que non se pode facer. E o BNG foi o que fixo, dicirles o que se pode e o que non se pode facer. E unha delas foi adquirir o compromiso de traer esta moción. Vale. Pero aquí todo o mundo está por o labor de que non se busque unha solución a aquel problema. Di que non se lles pode impoñer ao promotor do colexio o que non está na normativa. Oiga, quere que lle volva a ler todo o texto? Quere que lle volva a ler as leis que falan o que se ordenan, mellor dito, na orden esta da que falábamos, que son o texto refundido da Lei Xeral de Dereitos que a Persoas de Discapacidade e Inclusión Social, o Real Decreto Legislativo 7/2015, a Lei 8/2013 de Rehabilitación, Regeneración e Renovación Urbanas, polo que se aproba o texto refundido da Lei de Solo e Rehabilitación Urbana, as directrices do territorio, que as menciona o proxecto para ignoralas, menciona, di así, e di a directriz do territorio, na súa determinación 5.3, podes descargar calquera tamén, busquen ustedes en Google, directrices de ordenación do territorio da Xunta de Galicia, establecen que os equipamentos deben localizarse de maneira que faciliten o acceso peonil. E o proxecto menciona-o, pero despois di que non nos salen as contas. Pois se non lle salen as contas non podrá facelo, directamente. Vale, pero doulle pa diante, é certo que as administracións daronlle pa diante tamén. Non sei por qué, por que motivos é posible que 3 administracións pois non caen na conta de cuestións deste calado. E dinos tamén, señora Marta Iglesias, que teñen un aval para responder daquelas cuestións que non queden ben e que vamos esperar a que acaben e que lle demos a licencia de primeira ocupación e que lle demos a licencia de actividade e que empecen e despois botalle un galgo. Esa é a estrategia súa. Porque desa estrategia xa coñecemos, Vostede, casualmente, é que lles gusta ir a por elas, fala aquí de que o BNG opúsose ao proxecto da CROS, co CETIN e toda a movida, claro. Vamos a aproveitar a ocasión. Vamos recordar que o proxecto que tiñan para a CROS de entregarlo ao CETIN a cambio de nada, mencionaba que habería unha sala multiusos que podría compartir co Concello. E cando se lles pidiu en que términos, dixeron vostedes que eso despois. E despois non.
despois non. Durante. Vale? Para iso se van as tramitacións. Porque despois temos experiencias sobradas do que pasa en Escolleredo. Poderíamos citarlas aquí, pero non vamos estendernos. Pero temos experiencias sobradas, do de esperar para despois. E regalar patrimonio público, etc. Mire, unha das cousas que nos dixeron os únicos discrepantes da reunión que tuvemos coa veciñanza de Sésamo foi que a propia promotora, dicindo eles, non reunimos coa promotora, pero decían que a propia promotora admitía que aquilo non quedara ben. Nós aquí estamos falando de evidencia, do que calquera persoa, sin coñecementos técnicos, pode apreciar pasando por ali. Pero que non chega que o justifiquemos con todo o que acabamos de ler, senón que parece ser que a propia promotora, sempre segundo as persoas que discrepaban da nosa línea de actuación, admitía que non quedara ben. Bueno, pois non quedara ben, hai que poñelo ben. E a maneira de poñelo ben é actuar, non esperar despois. Xa lle expliquei antes. Di que mentras vostedes traballan, o BNG, como sempre, malévolo, cornos e rabo, e todas esas cosas, pois semento o medo, estamos en contra de todo. Mire, o que nós temos é un programa de esquerda, centrado na veciñanza e non no chanchullo. E por eso poñemos a veciñanza sempre por diante de todo. Parece que somos os únicos aquí. Nada máis, e lamento moito que anuncien o voto en contra, pero así é todo. Como no BNG somos xente de esperanza e de fe, vamos a agardar que despois desta exposición teñan un momentiño para reflexionalo e ainda confiamos en que poidan votar a favor. Nada máis e moitas grazas. Abrimos unha quenda de intervencións. Tais, mediante. Sí, grazas, alcalde. Bueno, daremos medio segundo, non máis, a contestar a polémica xerada polo voceiro do BNG, porque xa sabemos que a prioridade e a necesidade de xerar polémica con calquera intervención é unha prioridade máxima no seu caso, pero ainda así si quería contestarlle que parece que lle molesta que os demais decidamos ser prudentes e sopesar as cousas antes de decidir, e sí, vámolo facer e seguiremoslo facendo por moito que lle moleste. E por outro lado facémolo porque efectivamente cando falaba de responsabilidades non falaba da responsabilidade que recoñecemos cando tomamos o cargo de concelleiros neste ayuntamento, senón a responsabilidade patrimonial que pode xerar as arcas do Concello, calquer tipo de actuación que neste pleno se pode acordar, sobre todo tendo en conta que é unha actuación que xa está aprobada, que a obra está comenzada e se non somos conscientes de que agora calquera paralización pode levar a cabo indemnizacións que saen das arcas do Concello e que lle repercuten aos veciños, non a vostede nin a min, senón aos veciños. Por tanto, desa responsabilidade falaba, que parece que cando lle quere dar instruccións aos demais de como teñen que traballar e do tanto que estudia vostede as cousas, pois parece que se lle olvida mirar algunhas. Dito isto, e volvendo ao que verdadeiramente importa, que é valorar o que aquí temos que votar, pola nosa parte, temos serias dudas de que tal e como está plantexada a moción, a nulidade poida ser acordada. Temos serias dudas porque entendemos que as causas de nulidade teñen que estar moi tasadas e que efectivamente deben de estar moi argumentadas antes de que poida prosperar un expediente deste calibre. Temos antecedentes tamén neste Concello e neste mandato de que moitas veces, varias veces por parte do BNG se instou esta mesma vía xurídica e legal e non prosperou precisamente con boas premisas para vostedes. Por tanto, parece que o pleno dereito non se pode argumentar sempre e que non sirve para calquera cousa. E que neste caso, en concreto, pode levar aparexadas, como digo, responsabilidades. Dito isto, e tendo en conta as dúdas de que pode prosperar e que nós estamos aquí como políticos e non como técnicos e que non somos quen, e polo menos nós si así o recoñecemos, de argumentar técnicamente as propostas, o que vimos a propoñer é o seguinte: ou ben que se deixe o expediente sobre a mesa e que se articule un informe xurídico por parte de quen corresponda, que neste caso sería a Secretaría Municipal ou calquera que teña competencia xurídica para facelo, e que argumente, primeiro, a viabilidade que lleve a proposta que aquí temos sobre a mesa, se efectivamente lleve viabilidade ou non, e insisto, porque nós temos dudas, pero non somos quen de determinar nada, precisamente por isto solicitamos isto,
Ou, no seu caso tamén, que se valora a posibilidade de deixalo sobre a mesa, porque, ollo, a alternativa non nega a necesidade que aquí se está traendo. Entendemos a necesidade peonil. Ahora ben, non entendemos que non vale a calquer paso e con calquera fórmula. Entonces, volvendo ao que decía, ou ben ese informe xurídico para ver se esta vía é correcta e se así volvelo a debatir máis adiante, ou ben deixalo sobre a mesa, valorar a proposta que a nós por parte de algúns veciños si nos chegou que efectivamente valoraban esta proposta como boa, valorar a proposta de negociar ca entidade que está acometendo a obra que efectivamente esta obra se poida levar a cabo con outra alternativa, por outra vía que non necesariamente ten que ser paralizar as obras e paralizar todo o expediente. Entón, pola nosa parte, a proposta vai a ser deixar o expediente sobre a mesa, se os que estamos aquí presentes o temos a ben, para solicitar máis contundencia xurídica con respecto ao estudio e argumentación que aquí se propón, ou incluso poder avanzar en negociacións e posibles solucións alternativas que aquí se propón que poidan chegar á mesma finalidade, é dicir, que poidan acometer o que os veciños queren sen necesidade de perxudicar a nadie, e menos de perxudicar aos veciños precisamente ca responsabilidades que isto pode acometer. E dos veciños era o que falaba, señor Chouciño. Nada máis, moitas grazas. Moitas gracias. Dona Izaskun, adiante. Gracias. A ver, si el problema es la seguridad del acceso, pues lo que esperan los vecinos es una solución. Sin embargo, para nosotros esta moción centra todo el debate en la nulidad del plan especial. Nosotros creemos que el objetivo debe ser resolver el problema, no convertir un debate urbanístico en un debate ideológico sobre la existencia de un centro educativo privado. Porque para nosotros la revisión de oficio no puede convertirse en un instrumento político cada vez que exista una discrepancia urbanística. Es un procedimiento excepcional y para nosotros nos ha acreditado que proceda a acudir a él. Significa que creemos que cada procedimiento debe utilizarse para lo que la ley prevé. Y ahora lo que corresponde no es que este pleno sustituya a los técnicos municipales que aún no han informado. Lo que corresponde es que se concluya el procedimiento administrativo y conocer los informes técnicos municipales sobre el cumplimiento de las condiciones exigibles. Y a partir de ahí, que el Ayuntamiento adopte la resolución que legalmente corresponda. Eso es actuar con rigor y no anticipar una nulidad que hoy no está acreditada. Nuestro grupo seguirá defendiendo un acceso peatonal seguro para este colegio, como hemos defendido mejoras similares pues, en Tarrío, en Souto, en Rumbo, en Enlace 400 y en otros viales municipales. Pero también creemos que es un asunto de esta importancia, debe resolverse con la seguridad jurídica, con informes técnicos municipales y con decisiones bien fundamentadas, no desde los extremos, para evitar también responsabilidades patrimoniales por decisiones tomadas sin basarse en ningún informe técnico municipal. Muy bien. Concelleira. Gracias, señor alcalde. Bueno, vexo, señor Chouciño, que conoce vostede moi ben o proxecto, como o puido ver en sede electrónica. Polo tanto, vostede sabe perfectamente que tras unha prolongada tramitación, volvo a insistir no que dixen anteriormente, porque realmente é moi pouco o que se pode decir ao respecto, se aprobou o Plan Especial de Infraestructuras e Dotacións, que foi obxecto, insisto, de exposición pública, que vostede fixo alegacións, pero ningunha delas tiña relación co que aquí estamos a falar. E, polo tanto, por responsabilidade, precisamente por responsabilidade, debe acatarse o aprobado e continuar coas tramitacións como se viña facendo ata o de agora. Como decía a señora Tais, é certo que pode ser que o Concello tuvese que pagar unhas indemnizacións millonarias se nos paralizamos sin motivo algún o expediente, porque isto do urbanismo e das licencias non se trata de facer o que a nós os políticos nos ven ben. A maioría dos trámites están moi reglados, existen técnicos que van a validar todas as entregas destas obras e os procedimentos de primeira ocupación, neste caso, de actividade, o que sexa, e nós temos que suxetarnos a esas normas. Non é, hoxe decimos, pois non aprobamos, vamos a paralizar isto. Nós non podemos paralizar ningunha licencia que este en vigor e que se este tramitando. Vostede ve normal que vayamos a decirle a un veciño que non pode ocupar a súa casa porque nos ven ben, simplemente, porque resulta que ese veciño acatou, pois neste caso, o plan especial, a licencia, xutas a todo, e nós non podemos paralizarlo sin máis, ten que haber un motivo. E iso chámase responsabilidade, que é o que decía a señora Tais, non é a responsabilidade de concelleiro que asumimos cando tomamos posesión, senón que é a responsabilidade que asumimos de levar a cabo
con arreglo á legislación os procedementos dentro deste Concello. Con todo isto, insisto, e todas as compañeras que falaron anteriormente, estou de acordo no que expuxeron, nos estamos totalmente de acordo coas reivindicacións dos veciños e o propio colexio nos apoia tamén no senso de tratar de buscar unha solución e que poida a facerse unha ruta peonil, pero iso non implica que haxa que suspender ningunha tramitación en persuicio de unhas persoas que o único que están traendo é un colexio para Culleredo que redunda en beneficio do noso entorno. Vexo que vostede, como en todos os plenos, sabe moitísimo de legislación e intenta sempre interpretala ao seu antollo, pero non é así, non temos ningún motivo para paralizar estes procedementos. Entón, por todo eso, nos, xa insisto, non podemos apoiar a súa moción. Sí, apoiamos as peticións dos veciños e sí, trataremos de reunirnos con eles e darlle a resposta que máis poida satisfacer as súas necesidades. Gracias. Ben, pechamos as quendas de intervención, señor Chouciño, se quere facer uso da palabra, sí? Todo, señor alcalde, sí, por suposto. Imos ver. Imos ver. Señora voceira de Alternativa dos Veciños. Señora Izás, como isto vai para vostedes dúas, porque non contestaron nada, e deberían, porque o están escoitando os veciños de Sésamo, a respecto da excusa de mal pagador de que non tuveron acceso ao expediente. Creo que xa quedou ben claro, verdad? Está na página web. Seguramente houve aquí alguén que entrou e que o viu. E vostedes poñen esa excusa de mal pagador. Eso xa os convirte, xunta o grupo de goberno, en valedores de unha promoción privada fronte aos intereses veciñais. Pero, de calquera maneira, vamos a máis. Vamos a máis, porque aquí hai que explicar moitas cousas, porque sei que aquí somos nós os que sementamos dudas, medo, incoherencia, etc. Falan vostedes das responsabilidades patrimoniais do Concello que adquiriría se hoxe aquí se aproba isto. Eso é unha barbaridade supina e vostedes sábeno. Porque, ademais, o discutimos máis veces, porque, como efectivamente, algunha de ustedes dixo, non recordo ahora quen, non é a primeira vez que o BNG bota man desta figura. Sí, e seguiremoslo facendo cando sea necesario, porque é un recurso que temos. En que consiste? En pedir, en abrir un expediente. En abrir un expediente. Quédense con eso, vale? Abrir un expediente de revisión de oficio do expediente de tramitación do Plan Especial en Solo Rústico. Que quere decir abrir un expediente? Pois, mire, voulle decir gráficamente. Coller unha carpeta, poñer a pegatina do próximo número correlativo que haxa nos expedientes do Concello e dentro poñer un requerimento a cada servicio para que aporte os seus informes. Pero vostedes veñen aquí dicindo que vamos tomar decisións sin informes. Non, vamos a abrir un expediente precisamente para que se pidan os informes. Porque aquí non se fala de resolver, Aquí non decimos, vamos resolver, suspender a licencia ou o expediente do colexio. Non, non se fala de resolver, falase de inicialo. E cando se inicia un expediente, a estas alturas, penso que deberían sabelo, é dicir, sábeno. Por tanto, se o saben, están dicindo cousas que non son certas e non as están dicindo de casualidade, por tanto, dinas con intención e dicindo unha cousa que non é certa con intención e ainda por riba, chamándonos a nós e os que votamos o medo e os que somos irresponsables, pois convirte todo eso nunha mentira. Vale? Justifico así porque a mí a palabra mentira pareceme moi fea. Pero acabo de facerlles a secuencia de por que é unha mentira. Porque vostedes saben que o que din non é certo. Abrimos un expediente, é o que estamos propoñendo. Queren que eu lea outra vez? Proposta. Que se inicie expediente de revisión de oficio do expediente citado na exposición de motivos para o plan especial. Por tanto, todo o que me están dicindo a continuación
de pedimos informe, deixámoslo sobre a mesa. Non funciona así. Abrimos un expediente, solicítanse todos os informes pertinentes, e cos informes que se fagan, volve a vir a pleno, porque é o órgano responsable de tramitalo e de facer unha revisión de oficio. En ese momento é cando efectivamente habrá unha proposta de resolución. Vale? Cando volva a pleno, despois de todos eses trámites. En este momento só é a apertura do expediente. Pero vostedes sitúanse intencionadamente no final, dicindo que nós estamos manipulando, tersiversando, non sei cantas máis palabras usaron para referirse a que o dos cornos e o rabo, pois andamos con todas estas cousas. Xa non digamos o de decir que estamos aquí como políticos e non como técnicos, claro. Pois isto é unha actuación política. Aquí estánse vulnerando os dereitos dos veciños. É claro que estamos exercendo unha acción política. Sabe que pasa? Que no BNG non temos medo a esa palabra. Escribímola con mayúsculas. Vostedes, os vosos grupos, si teñen medo a esa palabra. Non é a primeira vez que o veñen aquí dicindo eso é unha acción política. Sí, faltaría máis. Porque, mire, se quixéramos facer jerseis de punto, anotaríamos ao Club da Calceta e non nos presentaríamos ás eleccións para ser concelleiros e ter voto decisivo nesta corporación. Vale? Por tanto, non nos asusta a palabra política. E non nos vamos deixar sobre a mesa. Teño anotado aquí esa proposta, non nos vamos deixar sobre a mesa. Nin que non vale calquera fórmula, si esta si vale. Vale. Creo que hai algunha anotación máis que teño aquí das cuestións que comentaron. A respecto, señora Gorostizo, de que seguirán defendendo o acceso peonil cando, en que momento e con que ferramentas. Porque volvemos a remitir ao que decíamos antes, non? Non, eso despois. Xa. O outro día falábamos desto cos veciños de Sésamo, sabes? E decían, despois non hai tutía. Despois son feitos consumados. Señora Marta Iglesias, dinos que votamos en contra. Precisamente por ter votado en contra, podemos presentar esta proposta. Se votamos a favor non o poderíamos facer, pero votando en contra sí. Por tanto, pois mire, foi un acerto do BNG, verdad? Presentarse como contrario. E nada máis, dicirlles que, desde logo, máis alá de sorprenderme, deixaron ustedes impresionados como, en conxunto, ao Limón, foron ustedes os valedores da promotora dun colexio privado que se carga o acceso peonil por un sitio onde había. E máis, o BNG naquele momento, é certo que votou en contra, entre outras cousas, moitas as mencionei, porque, mentras o colexio colle un atallo para ter concluído casi a edificación, e mencionouse naquele momento da aprobación do expediente do Britis, moitos veciños e veciñas siguen agardando por un pesón que conteste as súas alegacións e que resolva tamén ou que dé unha explicación acerca das súas propiedades. E non só das propiedades, dos equipamentos públicos que prevía, etc. Pero vostedes, o PSOE, siguen deixando adiado sine die, porque, total, mentras tanto, poden pasar pola vía polo carril de adiantamento proxectos como este. Nada máis e moitas gracias. Non lle vou pedir outra vez que cambien de opinión, xa tuveron ocasión de reafirmarse. Nada máis e moitas grazas. Ben, señor Chouciño, simplemente unha aclaración, porque no que se respecta a aprobación dos puntos da orde do día non se ciñen só ao que vostede acaba de decir, cambiando totalmente o sentido da súa moción, que se inicie expediente de revisión de oficio do expediente citado da exposición de motivos polo que se aprobou o plan especial, donde, efectivamente, os concelleiros
ven a problemática é no punto 3 e 4 que vostede parece que non quixo ler, que se suspendan, no entanto, a revisión do oficio non este resolta, a obrigada tramitación que a entidade promotora do plan especial terá que solicitar para obter a licencia de primeira ocupación de edificación. Aí están os problemas patrimoniais. Que, en consecuencia do anterior, tamén quede suspendida a obrigada tramitación da licencia de actividade. Aí é onde están as responsabilidades patrimoniais, as que facemos alusión, todos os grupos, que estamos totalmente a favor de que se faga unha senda peonil, e como xa dixo a concelleira de Urbanismo, que é a que tivo as reunións co centro escolar, se vai a facer. Estamos na fase de redacción do proxecto para remitirlo tanto a Fomento como a propia AXI, e que lle den o visto bon, porque hai zonas que son susceptibles de que poidan ser da súa, ou son da súa titularidade, e nos teñen que dar o visto bon a ese proxecto para despois dirimir con que fórmulas xurídicas o podemos facer esa senda peonil que aí nunca houve. Aí nunca houve. Procedemos á votación. Mire, é que recórdolle, porque Disculpe, vostede ás veces parece que non ten claro o ron, ou si o ten claro, pero dalle igual, Señor que Chouciño, o ron... señor encárgase de pechar o Señor Chouciño, señor Chouciño, pola súa intervención, permítame que replique, vale? É que peche, como está establecido no RON, o turno de intervención. se vostede fora o suficientemente paciente para escoitar as persoas e non interrumpilas cando están falando, que é precisamente o que creo que fixeron cada un dos que falaron e lle precederon a palabra, respetar o seu turno sin interrumpir. Señor alcalde, acaba de decir que procedemos a votación. Respetar o seu turno. Acaba de decir que procedemos a votación. Respetar o seu turno sin interrumpir. Respetar o seu turno sin interrumpir. Hai que saber debatir e hai que saber respetar as intervencións das persoas. Se vostede soupera facelo, pois ao mellor poderíamos chegar a algún entendemento. Non teño ningún inconveniente en que vostede replique o que queira, porque o que ten que replicar é o que pon aí. O que pon aí vostede é incurrir nunhas responsabilidades patrimoniais. Se vostede trouxera a este pleno unha moción para pedir que se fixera un proxecto para construir as beiras rúas, pois seguramente habería unanimidade de todos os grupos políticos. Pero a súa intención non é construir as beiras rúas, a súa intención é pechar o centro educativo. Pechar o centro educativo. E esta corporación xa se posicionou no momento en que houve que dar a licencia, porque a licencia houve que darla en rústico, non era unha licencia directa. Houve que facer uns procedimentos moi complicados e unha cuestión de oportunidade que sexa a Corporación Municipal a que decida, non o alcalde, a Corporación Municipal a que decida se aí se quere ou non facer algo. A Corporación Municipal non é unha licencia directa. E houve que superar moitos trámites e me imagino que as persoas e as empresas e as entidades terán dereito en este concello como en outro a elixilo pois para instalar pois unha empresa, unha industria, un centro educativo ou o que sexa. Pero a súa intención non é facer unha senda peonil, porque senón traería unha moción que dixera facer unha senda peonil. A súa intención oculta é paralizar o centro educativo. O centro educativo. E a senda peonil vai na ver. Sabe por qué? Porque, ademais de que vostede tamén está de acordo, os demais grupos municipais, no seu plantexamento que fixeron neste pleno no día de hoxe, tamén están de acordo. E creo que haberá o consenso suficiente, como así xa lle manifestamos aos diferentes colectivos sociais que representan a parroquia e a toda esa comarca, que hoy vamos a facer, porque foi unha das cuestións que nas reunións que mantivemos con eles nos plantexaron, entre outras. E esa reunión que se mantivo por parte da Concelleira de Urbanismo co Centro Educativo abre as portas a que, xa que o Centro Educativo ten os levantamentos topográficos e ten toda a documentación necesaria para poder facilitar, agilizar e abaratar un proxecto, pois xa estamos traballando nelo. E mentras non teñamos ese proxecto, non teñamos o aval das dúas administracións que teñen que avalar esa senda peonil, pois, lógicamente, non estamos en condicións dentro do goberno municipal de especular con un resultado que, ao mellor, pois non é ou non ten a celeridade que todos quixéramos. Pero que vai haber senda peonil aí? Sí. Sí, claro que vai haber. E peonil e en outros sitios que tamén fan moita falta. Non é o único sitio, por desgracia. Por desgracia. E como xa vostedes manifestaron neste pleno en moitísimas ocasións. Hai en Veiga e hai en moitos sitios onde hai capacidade para ter unha senda peonil, hai outros sitios onde non, e así o teremos. E posibilidades para conciliar o tráfico rodado cos peóns tamén as hai. Tamén as hai. Ten a súa intervención, señor Chouciño. Claro que a teño, señor alcalde, porque recórdolle unha vez máis
que o RON, o Reglamento de Ordenación Municipal, o Reglamento Orgánico Municipal, perdón, recoñece que é o propoñente da moción que empecha o turno de intervencións. Cousa que vostede, como tantas veces, quería saltarse facendo o seu monólogo e dicindo que agora procedemos a votación. É dicir, dime que non tuve a paciencia de agardar. Non, é que vostede quería pasar directamente á votación. Por tanto, está ben que intente, pois, unha vez máis, facer esas argucias, pero non colan, señor alcalde. Insisto, xa sábeas, porque xa lles dixemos máis veces, e tuvo ocasión de ir ao RON comprobalo, e sei seguro que o fixo. Pero dalle igual, pasa por riba de todo. Moi breve, ao respecto das cuestións que plantea vostede, di que a nosa intención é paralizar a apertura do colexio. A súa, a de todos que están aquí, é que abra o colexio a pesar de todo. Vale? Por tanto, a nosa intención é que en tanto non estean as beiras rúas acabadas ou o acceso peonil rematado, digo aí ben claro, non poida abrir o colexio. É unha medida coercitiva para que se fagan as cousas como se deben facer e non hai que despreciala. A suspensión de un acto consecutivo do propio proceso é unha ferramenta que recoñece a lei cando se plantea unha revisión de oficio, precisamente para evitar causar males maiores. Pero para vostede, o mal maior é que non abra o colexio de calquera das maneiras. Non, o presuicio é que se abre sin recuperar, sin ter o tránsito peonil que establece a legislación, aí é cando si hai accións irrecuperables. A vostedes dá igual, pero a nós non. Por tanto, aí está a nosa proposta, repito, expediente de inicio, aí é onde habería que pedir os informes, con todos os informes habería unha proposta de resolución e aí é onde habería que votarlo. Vostede está dando por suposto de que a tramitación non estaría a tempo antes de que correspondera a tramitación que poderá pedir o colexio a respecto da licencia de primeira ocupación. Bueno, nós non descartamos de que pode estar a tempo. É dicir, nunha administración áxil, como a que vostede defende moitas veces que hai aquí, pois podería ter preparado precisamente todo o expediente, como estamos dicindo, de revisión do oficio para sometelo á aprobación do pleno en un plazo razonable. Estamos no mes de xullo e os colexios pois non abren hasta setembro. Nada máis e moitas grazas. Ben, moitas gracias. Procedemos á votación. Non hai alusións á súa intervención. Bueno, pois... Ben, pois por alusións abrimos unha nova quenda de intervencións. Simplemente decía, e normalmente non o suelo facer, pero me parece que é necesario, porque a veces tamén, bueno, se cae no abuso de ser excesivamente vehemente dicindo aos demais o que teñen que facer e o que teñen que pensar, e desde onde votan as cousas, e vostede di que nós o que temos claro é o que queremos é que abra o centro. Pois está moi equivocado. Nós o que queremos é cumplir a normativa e que isto non supoña a poder ser responsabilidades para as arcas municipais e para os nosos veciños. E tamén estamos a favor de que se poñan as aceras e que haya esa senda peonil, pero se cadra non co procedimento que usted quere establecer. A partir de aí, pouco máis que decir, pero sí que me parecería importante que non quedara para pechar este debate que efectivamente quede na boca do señor Chouciño que nós o que queremos é que abra o centro. Nós o que queremos é que se fan as cousas ben, nada máis. Grazas. Señor Chouciño pode pechar se o desexa. Na nosa opinión, si é así, vostedes queren abrir o centro a calquera costa. É dicir, a costa dos intereses dos veciños. Na nosa opinión. Pero era necesario decirlo así, por visto. Nada máis. Moitas grazas. Procedemos á votación. Votos a favor da proposta. Votos en contra. Queda rexeitada a proposta do Grupo Nacionalista. Cos votos en contra da Alternativa dos Veciños, Partido Popular e para o Grupo Socialista. Voto favorable do BNG. Punto número 8, asuntos de urxencia non hai. Punto número 9, rogos e preguntas. Abrimos unha quenda de intervencións.
Hai unha pregunta que quedara, creo, do mes pasado, verdad? Pois o contestamos. Sí, correcto, alcalde. Gracias. En el pleno anterior quedó pendiente una pregunta del concejal de Alternativa, Miguel. Pues que, perdón, es que si me giro no va el micro en relación al protocolo de señalización homologado por el tema de los desbroces y la planta de La Pampa. Bueno, la empresa ejecutora de los trabajos de desbroces es la responsable de señalizar los trabajos que se están ejecutando. Y después de trasladarle estas inquietudes surgidas en el pleno anterior, haciendo referencia a los trabajos realizados en la Nacional 550 y el accidente mencionado, nos informan que en el momento del accidente el tractor estaba desbrozando una zona fuera del vial, sin afección al tráfico. En todo caso, hemos podido comprobar que en otros tramos de la Nacional 550, con zonas de baja visibilidad, la señalización existente era la correcta. 3 operarios, señalistas, corte de carril, mediante conos y señales de obra. De todos modos, les hemos trasladado la importancia de una correcta señalización para no poner en riesgo la seguridad de los trabajadores ni de los transeúntes, por supuesto. Les hemos solicitado que presten especial atención a los protocolos de seguridad. En el caso de la presencia de plumachos, cuando se realizan labores de cortes de los mismos, existe un protocolo de aislamiento de las esporas con plásticos y camiones toldados y arranque y carga de tocones, pero nos trasladan que se ha comprobado que en el caso del aeropuerto no se ejecuta la retirada de la misma manera, por lo que se dificulta la no propagación de esta especie invasora. Es un poco lo que nos traslada la empresa en relación a la pregunta que hizo el concejal en el pleno anterior. Abrimos unha quenda de intervencións para rogos e preguntas. Algúna intervención? Sí, por aí tamén, verdad? Ben, principiamos. Gracias. Bueno, non sei se podo contestar. Bueno. Sí. Marta, respecto á resposta, xusto cadra que o que pasou na 550 era xusto o coche anterior, eu conducindo onde pasou o accidente, xa se podo confirmar que non estaba nin señalizado ni nada. Estaba Carlos ali para comprobalo, porque, quer decir, era o coche que estaba xusto diante eu, vamos, non é por nada. Entonces, cada señalización sí que son bastante deficientes. Pero, bueno, vale. Son 4 rogos, unha pregunta por la zona de Ledoño e Rumbo. A rogo relativo á situación do Centro Logístico de Transportes do CLT. Presentamos este rogo en relación coa parroquia de Ledoño e, máis concretamente, no tocante a situación na que se atopa o Centro Logístico de Transporte CLT. Somos coñecedores do proceso de recuperación da titularidade municipal sobre este espazo tras o fin da concesión á complexa situación xurídica que atravesou durante anos. Sen embargo, a veciñanza e os usuarios do parque trasládanos a súa profunda preocupación polo estado actual da zona. Punto 1. Estado dos inmobles recuperados. Queremos saber cal é a situación exacta e o plan de uso ou destino previsto para aqueles inmobles e parcelas que pasaron a ser de titularidade pública do Concello. Punto 2. O mantemento e conservación das estradas. Resulta preocupante a falta de mantemento continuo nos viarios interiores e accesos, os cales presentan un firme visiblemente deteriorado e deficiente nas zonas comúns que afectan ao tránsito diario e industrial. Por todo iso, rogamos ao Goberno Municipal que nos informe sobre o estado actual do expediente e inmobles recuperados e que proceda a maior brevidade a executar as labores de mantemento, limpeza e conservación do firme do viario do CLT para garantir a seguridade de quen transita ou traballa a diario nestas infraestructuras estratégicas de Culleredo. Non sei se me contestades agora ou sigo todo. As preguntas xa sabe que hai que registralas para tener a resposta. De todas formas, é un rogo, nos atendemos o seu rogo e toda a información que necesita ao respecto sin ningún problema. E tamén estamos pendientes desa colaboración que vamos a ter co Ministerio para que a SEA nos pasara tamén ese informe ao respecto do procedimento máis adecuado para o CLT e unha vez teñamos tamén esa información a poñeremos a disposición de todos os membros da corporación porque, ao fin e ao cabo, vamos a ter que decidir aquí que modelo utilizamos ou si, en caso de que queiran esa transferencia, tamén decidirá dende aquí. Pero, bueno, lle facilitaremos toda a información e atendemos o seu rogo. Agora, máis ben, a zona de Rumbo. Presentamos este rogo, a petición, rogo relativo á instalación dunha marquesiña no lugar de Rumbo, perdón. Presentamos este rogo a petición dos veciños e veciñas do lugar de Rumbo, na parroquia de Celas, en relación á seguridade do transporte e moi especialmente do transporte escolar. Na actualidade, a parada na estrada que vai de Ledoño a Vinseira, a estrada de Rumbo, sitúase á altura dunha curva que carece de visibilidade necesaria o que supón un risco evidente para a seguridade viaria, sobre todo no momento no que os nenos e nenas son recollidos ou deixados polo autobús escolar. Constátase que a altura da antiga empresa Chelis SL
xa existe un espazo axeitado especificamente formigonado que reúne as condicións, que podría reunir as condicións para poder situar ali unha marquesiña de xeito seguro. Por todo iso, rogamos ao Goberno Municipal que realice as xestións oportunas para habilitar e instalar unha marquesiña con todas as condicións técnicas e de seguridade necesaria nese punto ou lugar de Rombo, protexendo así aos usuarios do transporte público e garantindo unha parada segura para os escolares da zona. Trasladaremos a Diputación. Trátase dunha ADP e a trasladaremos e trataremos de consensuarlo e se hai esa perigosidade, lógicamente, que se solicite ese cambio de parada. Relativo ao mantemento e conservación da estrada de Rumbo, autovía Traba e Rúa Castro de Silvar. Rogo relativo tamén ao lugar de Rombo, na parroquia de Celas, referente ao estado do viario, coñecido como autovía Traba, que na súa continuidade discorre como Rúa Castro de Silvar. O estado de conservación e mantemento desta estrada é a día de hoxe absolutamente deficiente. A presenza de numerosos socavóns e a deterioración do firme comprometen seriamente a seguridade viaria e imposibilitan en determinados tramos a circulación e a accesibilidade en condicións mínimas para todo tipo de vehículos. Trátase unha situación de risco diario, tanto para a veciñanza da zona como para o tráfico habitual que transita por esta vía. Por todo iso, rogamos ao Goberno Municipal que execute, pola vía que sexa necesaria, e coa maior brevidade posible, as labores de mantemento, bacheo e recondicionamento necesario do firme na autovía Traba, Rúa Castro de Silvar, garantindo así unha circulación segura e restablecendo a correcta accesibilidade neste viario. Existe un proxecto xa para que nos lo entregarán en breve para todas estas rúas, porque, veíamos que se deterioraban con moita facilidade, hai que fresar, hai que facer unhas actuacións importantes e estamos pendientes de que se nos entregue o proxecto que valorará incluso a cuantía económica de toda esa zona. De acordo? Por último, é un rogo e unha pregunta relativa á titularidade do mantemento do viario entre Rombo Celas e a igrexa de Veiga, en San Silvestre de Veiga. Para rematar, é unha pregunta referente a un viario do cal, tras consultar a documentación disponible, non fomos quen de determinar con certeza a súa denominación oficial nin a súa inclusión no inventario municipal. Trátase da estrada que nace na propia estrada de Rumbo, a vía que conecta Ledoño con Vinseira, e que discorre ata desembocar na estrada onde se atopa situada a igrexa de Veiga ou San Silvestre de Veiga. Ante o mal estado no que se atopa esta vía, este vial, formulamos a seguinte pregunta e rogo ao Goberno Municipal. Pregunta que nos confirme se este viario está debidamente incluído no inventario de bens e camiños municipais e cal é a súa denominación oficial. E o rogo sería independentemente da súa catalogación e dado que é unha vía de tránsito para a veciñanza, da contorna e residentes do mesmo, rogamos que se leven tamén a cabo as actuacións de mantemento, limpeza e acondicionamento do firme necesario para garantir a seguridade e a correcta circulación por dito vial, dita estrada. Consultaremos e o pasaremos por escrito. Vale, gracias. Gracias. Sí, gracias. Pasamos ao BNG. Gracias, señor alcalde. O próximo 12 de agosto, Culleredo vai vivir un acontecemento extraordinario, un eclipse total de sol. Non custa €1, non hai que licitalo, non precisa subvencións e non volvemos a vivir algo así en moitas décadas. Esta é desas oportunidades que che veñen dadas e a min entrou unha curiosidade. Que estará facendo o Goberno Municipal para aproveitala? Pois fun buscar. Páxina web, redes sociales, o bando, eu non atopei nada, case nada. O máis relacionado con esta publicación veu dicindo que este ano non é ano de xudías, señores. Eso é o que eu encontrei. Pois non, é polo que se ve tampouco é ano de aproveitar estas oportunidades. Ese día miles de persoas decidirán onde ver o eclipse. E aí nace esta oportunidade. E nós temos a sorte de estar nun deses concellos onde verá en todo o seu esplendor. A pregunta sinxela: por que imos deixar que marchen a outros sitios se poden quedar en Culleredo? Tomar aquí un café, comer aquí, cear aquí, mercar aquí, pero para iso hai que contárllelo. E esa é a súa responsabilidade. É necesario dinamizar a economía local. Nestes días estiven buscando e a única iniciativa que atopei en Culleredo foi a de Castelo Conta. Noraboa por eles. O Goberno Municipal foi incapaz de ver esta oportunidade e por iso rogamos que se poña en marcha unha campaña de promoción de eclipse que implique a hostelería, o pequeno comercio, os distintos axentes locais para aproveitar este acontecemento.
Grazas. Alguna cuestión máis? Gracias, señor alcalde. Bueno, temos constancia de numerosas demandas da veciñanza solicitando unha xestión eficiente da biomasa, que son solicitudes que afectan a núcleos poboados e esta situación supón un risco enorme para vivendas ubicadas a escasos metros da parcela descuidada. Eu mesmo xa tratei este tema co señor Liñares o ano pasado nunha propiedade no núcleo de Orrobello, que, por certo, propiedade que un ano despois segue igual, e desta volta traio a demanda dun feito semellante. Un veciño de Boedo que ano tras ano sinala a situación de abandono con acumulación de biomasa nunha parcela situada moi preto das vivendas. Isto supón un risco enorme para a veciñanza, risco que non desaparece por ser ignorado. Por tanto, solicitamos que se adopten as medidas urxentes para anular esta situación e o risco que isto implica. Gracias. Estamos de acordo. Calquera parcela que poida ser susceptible de poder revisar se está notificada, se non, se nos facilita, bueno, no departamento, no servicio, esa información, pois miraremos en que estado. Sí, leva o veciño en cuestión leva metindo a mesma protesta desde 2016, xa nos enviounos 2020, 2022 e 2025, estou falando de memoria. Todo isto está rexistrado e caso omiso. É dicir, se o proceso valera, ainda vale, pero o proceso é terriblemente longo. E se por levar un proceso terriblemente longo prende unha faísca e temos unha desgracia, non hai formalismo que solape a perda dunha vida ou a perda da túa casa. É dicir, nós entendemos que temos que estar máis áxiles e cando dentro dun contorno urbanizado, que non urbano, hai unha finca nestas situacións, temos que buscar medios urxentes para non esperar, creo que o señor Liñares me dixera 4 anos que había de marxe para limpar a finca por parte do Concello de maneira de oficio. Vale? Entón, por favor, sexan sensibles, estamos vendo o que pasou o ano pasado coa vaga de incendios aquí no país, o que está pasando este ano no Estado é prevención e necesitamos estar moi atentos a estes perigos. Moitas grazas. Nos facilita o expediente o vemos con todo. Alguna cuestión máis? Sí. Sí, moitas grazas, señor alcalde. Queríamos falarlle da rehabilitación do pavimento da Rúa Santa Bárbara, que se está licitando, e o rogo é ben simple, ben sinxelo. Queden cos veciños antes de que a obra quede mal e non se poida facer nada. Porque, bueno, estamos vendo en distintos lugares e acabamos de ver o que está pasando nas nosas rúas e nos nosos contornos, que despois temos que facer mocións que nos aproban, despois temos que xuntarnos cos veciños e vostedes dirán que se xuntan con eles que concordan con todo. Esta obra, como se está licitando, queden agora cos veciños, enséñenlle o proxecto, miren as viabilidades e se hai algo que está mal, pois corríxanos xa, para despois non ter que volver aquí. Seguramente quedará isto no anal da historia dos plenos porque teremos que volver con este tema. Grazas. Sí, temos citado nestes días a algúns veciños xa desa zona por algunhas dúbidas que suscitaba o propio proxecto e, bueno, pois os escoitaremos e a ver que é o que nos aporta. Deixenme parabenizalo por quedar cos veciños que están licitando a obra. Está moi ben o rogo, entón está moi ben feito. Grazas. Unha cuestión máis por parte do BNG? Sí. Grazas, alcalde. A respecto da obra da Praza da Sagrada Familia, esa obra xa leva andado un bocacho, pero non chegou nin a metade da súa execución, polo menos polo que nos din as certificacións de obra, que non se leva pagado nin a metade. Están a facerse as cousas mal, tanto porque a veciñanza non está de acordo, unha con cuestións que non recolle o proxecto, é dicir, o caso de que non hai ningunha sombra, non vai haber ningún árbol, ao que suman que o pavimento é case na totalidade de cemento, onde
había erva, pero non deixa de habela para ceder paso a ese cemento, nin porque o parque infantil vai, ao suicio de moita veciñanza dali, na parte máis ventada daquele espazo, unha cousa coñecida de vello, porque a xente que vive ali, pois, veo todos os días, pero non só por cuestións que non recolle o proxecto, sino por como se está executando a obra. Por exemplo, nós mesmos podemos comprobar o outro día a saída da reunión que tivemos cos veciños ali no barrio, que a zona de soportal que dá a Pascual Veiga pavimentaron con cemento pretendidamente pulido, pero non está pulido. Ou que furaron a beirarrúa da Río da Cova fora do ámbito da obra para conectar un baño portátil e saneamento e que estragaron esa beirarrúa e a xente teme porque vai a quedar sen reparar correctamente porque a xente da obra dille que non hai baldosas dese tipo que por eso a súa vez, remitíndome ao punto anterior, se fixo con cemento pulido o tramo do que lle falei antes dentro do soportal. Ou tamén que queda a beirarrúa en 3 colores e texturas distintas e inconexas como ese cemento pulido que falei, as anteriores baldosas amarelas que cubrían a beirarrúa e a pedra que leva diante do soportal só no pequeno tramo diante da esquina de Mazán que dá a Rúa Pascual Veiga. Pero tamén que a veciñanza non teña claro que se vai a dotar das prazas de aparcamento de mobilidade que se suprimen. Dinos que hai no barrio polo menos 5 persoas coñecidas que teñen problemas de mobilidade, limitacións de mobilidade e requiren deste tipo de prazas. En resumo, señor alcalde, mire, a xente está a queixarse de que se fixo o proxecto ás súas costas, de que a execución está sendo deficiente e de que imos gastar moitos cartos en algo que se ve que non vai quedar ben. Non é a primeira vez. Sen saír de Vilaboa, o Parque da Igrexa, reformado en 2020, quedou mal. Tiveron vostedes críticas durante a execución e puderon rectificar, pero non quixeron. Pero temos que lembrarlle que despois a propia técnica municipal que fixo o informe de dirección de obra propuso que se impusesen penalidades á empresa ou que se sancionara se é que así se entende mellor, por telo feito mal. Non é unha opinión, é un informe de un técnico municipal, en aquel caso. Pois o que lle decimos é que en correspondencia, tendo en base a esa experiencia, que non agardemos ao final, cando vemos que o asunto non vai ben. Rogámoslle que se reúna coa veciñanza. Están desesosos que tome nota. Leve consigo aos técnicos municipais na materia, pero tamén ao director de obra, que, por certo, non é un técnico municipal, é contratado dunha empresa, e que vayan ali e den explicacións, que escoitan e que emenden o que deban de emendar. Pode que esteamos a tempo de mellorar o resultado final. Este é o rogo que lle facemos. Ben. Sí, por suposto. A ver, vamos a ordenar el debate un momentito. Acabe, señor Chouciño. Pero cuando termine, despois piden la en palabra. este rogo que acabamos de facer, calquera concellero pode pedir a palabra en calquera momento e intervir nun rogo. E que volvo a recordar que se lea o ROM, señor alcalde, ou que se o leío, que o aplique, que non lle dé a volta. Por tanto, é interesante, ou non lle interesa, que se manifesten as opinións ao respecto deste rogo. Cando termine, piden a palabra e xa está, non hai ningún problema. Pero despois estaremos falando de outros puntos, señor alcalde. Vale, pero tranquilo. Debatamos este. Vostede rematou? Eu rematei este punto, este rogo. Teño outros. Vale. Vostede quere intervir, verdad? Adiante. No tenía intención de interrumpir al señor Chouciño, al contrario, simplemente que traigo un ruego prácticamente idéntico y entonces creo que lo correcto sería sumarlo al que trae aquí el portavoz del BNG. Básicamente es eso, hay obras que mejoran un barrio y hay obras que antes incluso de que terminen ya han conseguido poner de acuerdo a todos los vecinos y lamentablemente la reforma a la Sagrada Familia pertenece a este segundo grupo.
ha puesto de acuerdo a todos los vecinos en que esto es una chapuza. Desde que comenzaron las obras no hemos dejado de recibir llamadas y de reunirnos con vecinos que sienten que nadie habló con ellos o se interesó por las necesidades que tenían. Todos nos trasladan la misma sensación. La plaza que les prometieron no es la plaza que está apareciendo delante de sus ojos. Esperaban un espacio pensado para las familias y se encuentran con un parque infantil pequeño, mal dotado, rodeado de carreteras y que aún encima se encuentra en una zona ventosa, húmeda y fría. Se encuentran que todo el contorno de la plaza y de la regeneración de esta zona de Vilaboa va a restar aparcamientos en la zona, que hay menos árboles, que hay muy poca sombra y la plaza es una explanada de hormigón. En Rúa Río da Cova ocurre algo parecido. Después de una importante inversión, la calle va a quedar con 3 tipos diferentes de acera, tricolor, sin renovar toda la iluminación, quedan farolas antiguas mezcladas con farolas modernas y con una evidente sensación de ser una obra inacabada. Los vecinos no lo entienden, nosotros tampoco. Pero el verdadero problema no es el diseño de una plaza o de una calle. El verdadero problema es que nadie escuchó a la gente que vive allí. Por desgracia, ya no hablamos de un caso aislado, es una forma de gobernar que tienen ustedes. Los proyectos se hacen desde un despacho, se anuncian en la prensa y cuando los vecinos protestan se les dice que ya es tarde. Nosotros creemos que todavía están a tiempo de rectificar. Por ello rogamos que revisen el proyecto e introduzcan todas las mejoras que aún sean posibles antes de finalizar las obras. Y les rogamos también algo más importante, que dejen de gobernar de espaldas a los vecinos. La participación ciudadana no consiste en informar cuando las máquinas ya están trabajando, consiste en escuchar antes de decidir. Porque gobernar bien no es imponer proyectos, gobernar bien es hacerlo con los vecinos y para los vecinos. Sería eso. Muchas gracias. Ben, atendemos o seu rogo. De todas formas, puntualizar que agora todavía lle faltan 3 meses para finalizar a súa execución. O parque infantil todavía non está realizado. Non é hormigón, é pedra. Non é hormigón, que é unha diferencia sustancial. E decirte que esa plaza tiña exactamente 3 árboles. 3 árboles. 3 árboles. Hai plantados 17 árboles. E se van a chegar a unha plantación próxima aos 40 árboles. Un momento, déjeme acabar. Entonces, nosotros estamos dispuestos, lógicamente, a revisar todo lo que sea revisable y a escuchar todo lo que haya que escuchar y, lógicamente, pues atenderemos su ruego para tratar de, al final de la ejecución de la obra, pues que sea la mejor dentro de lo que es un proyecto que, por cierto, fue revisado hasta 4 veces por Patrimonio de la Xunta y modificado acorde a lo que es una carretera como la de Santiago, que siempre tiene que ser objeto de revisión por parte de Patrimonio de la Xunta y las pegas que le vio pues fueron todas consensuadas y además que fue un proyecto que también fue traído a este pleno y fue aprobado en el pleno de la Corporación Municipal, con lo cual tuvimos todos tiempo a revisar lo que era el proyecto en sí. Pero quiero decirle, primero, no es cemento. Segundo, hay una dirección de obra que toma las decisiones sobre la marcha para tratar de, cuando se ve alguna cuestión que tenga que ser modificada, modificarla. 3 árboles, 3, 17 creo, o 20 ya plantados. Los aparcamientos están pintados, ya se sabe lo que se van a ir, y comparto totalmente lo que decía el señor Chouciño en función de las personas con movilidad reducida que solicitan las plazas. Nosotros siempre tratamos de atender a la mayor celeridad posible el pintado de plazas, porque hay esa sensibilidad, no nuestra, creo que de cualquier miembro de esta corporación en ese sentido. Pero bueno, la plaza es que no está acabada, está en obras. Y unas obras que nos dicen que hasta octubre no van a estar finalizadas, con lo cual bueno, pues, podemos juzgar, prejuzgar y sobre la marcha modificar, acorde a lo que es el proyecto y a las modificaciones que consideremos oportunas, pero bueno, no es algo ni que se pueda todavía usar, ni utilizar, ni nada. Todavía se está tratando también de ver en los soportales, por el espesor que nos permite el propio firme, qué tipo de suelo decide la dirección de obra poner. No es que no se vaya a pulir, es que para pulir el cemento hay que dejarlo tirar mínimo 5 semanas. Si no, no se puede pulir y no coge el pulido que dicen los técnicos que tiene que coger. Tiene que ser entre 4 y 5 semanas desde que se extiende y luego se procede al pulido. Pero bueno, en cualquier caso no tenemos ningún inconveniente en atender su ruego y tratar de que cualquier aportación que quieran hacer pues sea tenida en cuenta y trasladada
como digo, a la dirección de obra de la Plaza de la Sagrada Familia. No sé si quieren puntualizar alguna cuestión más con respecto a esto, señor Chouciño. Mire, é que cando di que había 3 árboles, pois ten que haber máis, e ten que haber árboles de sombra, non árboles ornamentales de baixo porte. Senón non van cumplir o objetivo de que haxa sombra. Había a metade do parque, estou mirando hoxe pola imaxen do satélite, a metade do parque era erva, agora a erva é residual. Digo usted, está en marcha e tal. Ben, porque forma parte da marcha que se revise que se efectivamente está habendo apreciacións das que lle estamos dicindo, e que non se escuden en eso de esperar a que se acabe e despois escudarse nos feitos consumados para dicir é que non avisaron antes, se avisaron antes ainda estábamos a tempo. Por tanto, non sabemos só e sobre todo pois escoiten a veciñanza, non? Explíquenlo, se vostede está tan convencido que vai ben, explíquenlo. Ben, queremos pasar ao seguinte rogo. Quería intervir. Simplemente matizar unha cosa. Sí, se han cortado 3 árboles, algunos de ellos centenario. Básicamente, los árboles que han puesto son, como dice el señor Chouciño, ornamentales, nada más. Es decir, no son árboles de sombra. Y en todo ese repertorio de excusas y explicaciones que nos acaba de dar ahora mismo, se ha faltado decir la más importante, que es esta plaza no cumple un mínimo de satisfacción para la gente que va a ser usuaria de la misma. Es decir, estamos recibiendo el feedback de que esa plaza no está gustando a nadie. Entonces, lo mínimo que pueden hacer es sentarse con los vecinos, escucharlos, hablar con ellos y decidir si lo que están haciendo cumple con el mínimo precepto necesario de lo que, que tiene que cumplir, que es gustar a la ciudadanía. No, simplemente. Pues también ejercemos nuestra comunicación con los vecinos en los términos que consideramos y, igual que ustedes, con plena libertad. Señor Chouciño. Sí, pasamos ao seguinte rogo, señor alcalde. Mire, a ponte de Madeira, sobre o do tren no Burgo, queríamos comentarlle que acabamos de ver que estivo pechado o tránsito durante as festas do Burgo. Parecenos unha boa decisión. Aquelo é un desastre. Aquelo non hai unha tabla que non se mova, aquelo está cheo de buratos cada vez máis, faltan tramos de pasamán. Non só é a madeira, é que as reixas están oxidadas. Non se entendería, desde logo agora, que sendo un perigo durante as festas se abrise. E desde logo, digo isto con mágoa, porque eu utilizo todos os días, e a mí supón un atallo, e a horas nas que me falta o tempo. Pero, desde logo, eu creo que sería unha imprudencia decir, pois, nas festas estuvo pechada e horas non. Pero é que queremos ser propositivos, é que teñen vostedes unha partida de 150.000 euros do modificativo de crédito de novembro de 2025 introducida a proposta polo BNG. Úseno e acondicionen aquela ponte. Non castiguen a veciñanza a carecer dese paso e de incorrer no risco de usala en este estado. Xa hai tempo que se debería ter feito. E tuveron vostedes tempo. Estamos en xullo e aprobouse ese modificativo de crédito en novembro. Puderon ter feito xa algo. Teñen os recursos financeiros. Por certo, que hai un momento decía vostede que no seu día debatíose o proxecto do da Praza da Sagrada Familia. Non se discutiu o proxecto. O que se buscou é financiamento para eles, era o obxecto de debate do que veo a pleno. Pero pecho ese capítulo porque aquí vostedes, precisamente con eses cartos, que teñen que redactar o proxecto, contratalo e darlle ou ben unha reforma integral ou ben unha reforma parcial, pero que deixe hábil e útil para o tránsito. Aí queda a nosa proposta. Vale. Así que... No, simplemente decirle que se acaban de incorporarse a esos remanentes y desde los servicios técnicos municipais le contestaremos o respecto do que se está a tramitar, pero creo que se está a tramitar o que a reparación integral da ponte son 150.000 euros o orzamento que hai e en consecuencia pues, hai que facer unha licitación nese sentido. Por último, señor alcalde, mire, na Garrocha houve un suceso lamentable este mes e nós vamos ir ao gran, diríamoslle, por favor, volvan tapiar o edificio da Garrocha. As tapias están tiradas.
está franco aquelo. É dicir, pódese entrar e salir sin ningún problema. Entonces, nós diremos Tápino, porque ademais, vamos a decir tamén que no modificativo de crédito de novembro, tamén o BNG introdució unha partida de 50.000 euros. En aquel momento decíamos que era para contratar unha consultoría técnica para avaliar a valoración de rehabilitación dos usos anteriores, etc. A piscina, etc. Bueno, no pleno anterior ou nas comisións informativas tuvemos ocasión de pedirlles que ese informe que se falou na prensa, como sempre nos enteramos desde os grupos políticos da oposición pola prensa, si é que existe, que non lo poñen a disposición, pero nós non vimos. Pero igual, a estes efectos vamos darlles validez de que existe, vale? Por tanto, eses 50.000 euros a partida estaría disponible para isto outro. Se é necesario calquera trámite para o que poida valer o BNG, conten con nós, vale? Pero tapien aquelo, vale? Que non se volva a producir ninguna situación de ningún tipo que poidamos lamentar. Tápino, porque leva moitísimo tempo tapiado, ustedes saben porque hai informes da Policía Local. Ali non sei de que forma se lle puso o cemento da tapia, das portas e das ventanas, que lle deron unha patada e tiraron con el. Están as tapias enteiras ali tiradas. Non é que romperan cachiños, é que está inteira. Deron unha patada e tiraron con ela. Por tanto, por favor, tapien ese edificio. Porque además teñen, por si fora pouco o que acabo de explicar, teñen vostedes a obrigación de cuidar do patrimonio municipal, e aquelo xa se ve que o cuidado non está. Nada máis. Moitas gracias. Estamos pendientes de un orzamento para poder cerrar todo o perímetro e, bueno, se fixera falta algún suplemento, pues le diremos e agradecemos o seu rogo. Seguimos pro Grupo Popular. Sí, adiante. Durante años fue costumbre que todo artista que exponía sus obras en el aula Juan Lembelle, en el Botánico, donara una de ellas al patrimonio municipal. Una costumbre que permitió a Culleredo atesorar un importante conjunto de obras de arte, principalmente de artistas locales. Hemos tenido conocimiento de que algunas de estas obras han sufrido un trato deplorable durante su almacenamiento y que son muy pocas las que se han salvado, pasando a decorar alguna dependencia municipal concreta. ¿Qué cabe esperar de los responsables de Patrimonio y Cultura de este concello de Culleredo? ¿Qué cabe esperar de quienes tuvieron la responsabilidad de custodiar y conservar los enseres de nuestros museos etnográficos, la Torre de Celas y los Molinos de la Ciudadama? ¿Qué cabe esperar de quienes permiten que amarren los chiringuitos de las verbenas a la obra escultórica más popular de nuestro municipio? Una escultura que está ya a 2 telediarios de convertirse en un montón de chatarra. ¿Hay realmente alguien al volante aquí? La expresión artística, ya provenga del artista o artesano más consagrado o del talento más incipiente, merece el más profundo de los respetos, porque estamos hablando de emociones, de sentimientos y de comunicación a través de un lenguaje universal. Desde aquí me gustaría animar a todos los artistas que en algún momento han donado alguna obra al concello a que soliciten conocer dónde está y en qué estado de conservación se encuentra su legado artístico. Además, este ruego va dirigido a solicitar la elaboración de un catálogo municipal de todas las obras donadas al concello, en el que se detalle el autor de la donación, la fecha de incorporación al patrimonio municipal, su estado de conservación y el lugar donde puede contemplarse cada una de ellas. Muchas gracias. Nada más. Vale, solicitaremos esa información. ¿Alguna cuestión más? Sí. Sí, gracias, señor alcalde. Yo tengo unas preguntas sobre la situación de protección civil y la seguridad en las fiestas de Culleredo. Durante este verano, vecinos y visitantes están participando en las fiestas y eventos organizados en los distintos núcleos de Culleredo. En este tipo de celebraciones, la presencia de protección civil resulta fundamental para garantizar una respuesta rápida ante cualquier emergencia, coordinación de incidencias y colaborar con los servicios sanitarios y las fuerzas de seguridad. Sin embargo, casi un año después de que el propio Ayuntamiento nombrara una comisión gestora para hacerse cargo de la Agrupación Municipal de Voluntarios de Protección Civil de Culleredo, siguen existiendo dudas sobre su funcionamiento, sobre si la situación se ha normalizado y sobre cuándo recuperará la Agrupación de Voluntarios una dirección elegida por sus propios miembros. Los vecinos tienen derecho a saber si un servicio tan importante para su seguridad está funcionando con normalidad o continúa con una situación provisional. Por todo ello, formulamos las siguientes preguntas. Primera, después de casi un año desde el nombramiento de la comisión gestora,
¿por qué motivo sigue sin convocarse la elección de una nueva Junta Directiva de Protección Civil? Segunda, ¿cuántos voluntarios forman actualmente parte de la agrupación municipal de Protección Civil y cuántos de ellos participan de forma habitual en los servicios y dispositivos organizados durante la fiesta y eventos del municipio? Tercera, ¿cuántos trabajadores municipales están actualmente destinados al Servicio Municipal de Emergencias y Protección Civil? Cuarta, ¿puede garantizar el Gobierno municipal que Protección Civil dispone actualmente de los medios humanos y materiales necesarios para atender con todas las garantías de las emergencias que puedan producirse en el municipio? Y quinta, ¿cuándo prevé el Gobierno municipal dar por finalizada esta situación provisional y devolver la normalidad a la agrupación mediante elección democrática de una nueva Junta Directiva? Muchas gracias. Si me permite, le trasladamos las cuestiones todas al departamento y le contestamos en el siguiente pleno o ya con antelación. Muchas gracias. Gracias. ¿Alguna cuestión más? ¿Sí? Gracias, señor alcalde. Traigo un ruego y unas preguntas. El ruego es sobre los vecinos de la urbanización de Valle Sur de los Olivos, en concreto de la calle Gloria Fuertes, que se han puesto en contacto con nuestro grupo para trasladarnos el estado de abandono que asegura que sufre la zona. Nos cuentan que desde hace más de un año no han visto realizar labores de limpieza viaria ni de mantenimiento, que hay varias papeleras que están rotas y la maleza invade algunos puntos de las aceras. De hecho, nos dicen que son ellos mismos quienes en muchas ocasiones limpian lo que es la zona. Entonces, bueno, para ello rogamos que se revise el estado de esa urbanización y se actúe cuanto antes, realizando las labores de limpieza y mantenimiento que correspondan. Eso es un ruego y una pregunta. El día detrás del 26 y el 18 detrás del 26 de este mismo año se adjudicaron en los contratos menores en la reparación de las cubiertas del Centro Médico de Tarrío y del Centro de Pablo Picasso. Entonces queríamos saber a 28 de julio cómo están esas obras y si tienen previsión de cuándo se van a acometer. Y otra pregunta es, ¿qué fue de la reparación urgente de la cubierta del conservatorio, que ya iba a estar en verano del año pasado y estamos en este año y aún no se ha acometido? Gracias. Vale, le pasamos las preguntas. Alguna de las obras que usted me detalla creo que ya se iniciaron, ¿eh? Y con respecto a Vallesur, pues pediremos un informe al respecto y también decirle que en el perfil del contratante del Ayuntamiento ya está el nuevo servicio de limpieza en licitación, que ya no será el prorrogado, con lo cual, por parte de los servicios técnicos municipales, se ha recogido ya muchas de las necesidades que había en diferentes zonas del municipio y también las demandadas por urbanizaciones como la que usted nos acaba de detallar, donde ya la frecuencia en las limpiezas pues, se va a ver incrementada. No obstante, detallaremos su cuestión. ¿Sí, alguna más? Sí. Gracias. Esta es una primera pregunta relacionada con las subvenciones para las asociaciones. Porque mientras ellas estuvieron trabajando durante todo el 2025 y parte del 2026, seguían sin saber cuándo iban a cobrar las subvenciones correspondientes a los años 2023 y 2024. Entonces, el propio expediente refleja que la convocatoria se publicó en octubre del 24, que las solicitudes se presentaron entre noviembre y diciembre de ese año, que la valoración terminó en marzo del 25 y que, sin embargo, la resolución definitiva no se firmó hasta el 10 de julio del 2026, casi un año y medio para resolver las ayudas. Entonces, mientras tanto, las asociaciones tienen que seguir pagando actividades, tienen que proveedores, seguros o material, sin saber cuándo llegará el apoyo del concello. La mejor manera de apoyar al tejido asociativo pues, no es haciendo una foto con ellos, sino entregando una subvención y resolverla cuando toca. Por eso quiero formular la siguiente pregunta. ¿Cuál ha sido el motivo concreto por el que una convocatoria de subvenciones correspondiente al año 2024 no se ha resuelto hasta julio del 2026? Habrá una serie de factores que hayan influido en lo que usted me plantea, con lo cual pediré el informe pertinente a cada departamento para que podamos responder con precisión a lo que usted me plantea. ¿Alguna cuestión más? Sí. Este es un ruego sobre el saneamiento en Orro. Porque aquí los vecinos no están pidiendo un gran proyecto de futuro, le estamos pidiendo que termine un proyecto que usted recibió prácticamente hecho. La historia de este saneamiento empieza con su predecesor, con Julio Sacristán. Fue entonces cuando se planificó aprovechar la remodelación de la ADP 510 para dejar preparada la red principal de saneamiento en Orro. Usted llegó a la alcaldía en 2017 y heredó prácticamente ese trabajo. 9 años después, los vecinos siguen exactamente igual.
Porque usted anunció el saneamiento de Orro, pero lo cierto es que Orro sigue sin saneamiento. Los tubos están enterrados, la inversión está hecha, pero ni una sola vivienda puede conectarse. Y eso ocurre porque nunca fue capaz de ejecutar la fase 2 del proyecto, la que conecta esa infraestructura con los colectores generales y convierte una obra en un servicio útil para los vecinos. Lo más llamativo es que esta segunda fase también estaba proyectada cuando usted llegó al Gobierno. Es decir, ni siquiera tuvo que empezar de cero. Solo tenía que hacer lo que un Gobierno debe hacer, gestionar. Y, sin embargo, han pasado casi 9 años y el proyecto continúa cogiendo polvo en un cajón. Esa es precisamente, yo creo, la mejor forma que define estos años suyos de Gobierno. Usted no deja un legado de obras terminadas, deja un legado de proyectos guardados en un cajón. Y Orro es un ejemplo perfecto, porque cuando usted habla de inversiones, los vecinos ya saben que eso no significa que las obras se vayan a hacer. Lo comprobaron también hace apenas 9 meses cuando aprobaron el modificativo de crédito anunciando inversiones de saneamiento para distintas parroquias de Culleredo y que todavía no se ha iniciado ninguna. Por eso, señor alcalde, el problema de Culleredo nunca fue que faltase dinero. El problema que llevamos desde que usted es alcalde es la falta de gestión que tiene este Gobierno municipal. Por todo ello, le rogamos que deje de administrar cajones llenos de proyectos y empiece a administrar soluciones para los vecinos. Empiece por Orro, por favor. Nosotros tenemos numerosos proyectos, efectivamente, porque para poder después conseguir la financiación, si no tienes el proyecto, es difícil. De todas formas, habría que matizar algunas de las cuestiones que usted plantea, porque no está completa todavía la red de saneamiento en la zona del ADP, porque hay que realizar otro tipo de inversiones. Están hechas las canalizaciones hacia lo que es la obra del ADP. Hay otras cuestiones que todavía tendríamos que licitar y terminar a través de un proyecto que alguno ya está realizado y otro hay que solicitarlo para medir hacia dónde debemos de verter el saneamiento en esas zonas de la parroquia de Orro, concretamente donde está pues, la pista de tenis, etcétera. Y después decirle que en lo que es el núcleo urbano de Orro, atendiendo a las demandas de los vecinos, pues prácticamente hace 2, 3, 4 años se completó casi la totalidad de la malla que era viable en lo que es el núcleo histórico de Orro. Lo que nos quedaría sería efectivamente esa obra del ADP, que por cierto pues es una de las más importantes que ha ejecutado la Diputación en toda la provincia y creo que con un nivel de ejecución y de satisfacción bastante elevado, y que en esa segunda fase pues tendremos oportunidad de poder dotar de saneamiento algunas zonas en Ascaíñas y en zonas altas donde tenemos que ver otro tipo de cuestiones más técnicas de hacia dónde se vierte toda esa red de saneamiento. Le daremos cumplida cuenta, en buena lógica, de todo aquello que usted me plantea. Bien, otro ruego relacionado con la zona de Moncho Reboiras. Hay vecinos que cada vez que el cielo se oscurece, pues se echan a temblar y bajan a sus garajes a ver si hay inundaciones. Entonces, saben que el agua va a volver a entrar, que los trasteros se van a volver a inundar, que los ascensores se averiarán y que una vez más tendrán que asumir los costes y los daños de un problema que ellos no han provocado. Porque estamos hablando de un problema perfectamente conocido por ustedes, pero que durante años no han hecho absolutamente nada. Las aceras continúan hundidas y agritadas, el jardín municipal sigue cediendo y ha descendido ya cerca de medio metro, el agua sigue filtrándose hacia el garaje y nuestro grupo se ha reunido en varias ocasiones con los vecinos, ha comprobado personalmente los problemas que ahí existen y hemos traído también este problema a pleno hace ya meses. Y sin embargo, nada ha cambiado. Las aceras siguen igual, el jardín sigue igual, los vecinos siguen esperando y nosotros lo que le rogamos es que por favor actúen inmediatamente en esa zona y presenten un proyecto en el que quede arreglada sobre todo la parte de las aceras y de todo el levantamiento que hay y el hundimiento del suelo. Creo que tenemos la misma sensibilidad, tanto usted como yo, en ese sentido. Lo que sucede es que a nivel jurídico hay una serie de cuestiones, por tratarse de espacios privados de uso público, donde tenemos que resolver algunas cuestiones jurídicas para poder dotar presupuestariamente algunas de las inversiones que hay que realizar y que podrían afectar a las estructuras y a problemas estructurales que puedan existir en las propias plazas de garaje. Con lo cual, no tenemos ni el más mínimo inconveniente en conocer todo lo que usted le hayan trasladado a los vecinos y poder llegar al máximo consenso para, dentro de lo que son las intervenciones que pueda acometer el ayuntamiento, así hacerlo, pero en buena lógica siempre con el asesoramiento y con los informes
preceptivos y jurídicos que nos permitan hacer una inversión no solo en ese espacio privado de uso público, porque hay un lucro debajo de todo lo que son esas plazas, sino en otras muchas que nos vemos en una situación similar y en las cuales pues ya hubo sentencias en diferentes sentidos, en que determinaban que era la Administración quien lo tenía que arreglar por unas cuestiones, y en otras pues donde los propios propietarios demandaban a este ayuntamiento y a otros, y se resolvió por parte de la justicia que eran los propios propietarios los que tenían que acometer obras que pues iban más allá de lo que es el propio mantenimiento. De todas formas, insisto que creo que esa sensibilidad que usted tiene también la tenemos nosotros. Seguramente existan alguna fórmula pues, para tratar de buscar una solución, y si usted la conoce o la sabe o puede aportar algo que dé luz a todo este tema, que a nivel técnico pues lo vemos complicado, cuando menos complicado, si no es a través de otro tipo de ayudas, pues estaríamos muy agradecidos de que pudiera trasladárnoslo y en buena lógica pues compartir esa necesidad que, como digo, es totalmente compartida. Muchas gracias. Y el último es sobre el estado de las plazas de Fonteculler. Hay barrios donde los vecinos discuten cómo mejorar su plaza, pero en Fonteculler ya ni siquiera están en ese punto. Lo que piden es mucho más básico, que su barrio deje de estar abandonado. Más de 3.000 personas viven en Fonteculler, muchas familias jóvenes, muchos niños y también muchas personas mayores. Y todos comparten una misma sensación, que su barrio ha dejado de ser una prioridad para este Gobierno. Hace unos días volvimos a reunirnos con los vecinos de la Plaza Castelao y lo que nos trasladaron pues no fue una queja puntual. Están cansados de ver cómo su barrio se deteriora año tras año mientras el Gobierno municipal mira hacia otro lado. Porque este problema no viene de ayer. Llevan años denunciando falta de mantenimiento, suciedad, bancos rotos, una fuente que no funciona, muy pocos juegos infantiles y excrementos de palomas junto al parque infantil, con el evidente problema de salubridad que ello supone. Y pese a los escritos registrados, las llamadas al Concello y las iniciativas de este grupo municipal, pues los problemas siguen exactamente igual. Porque el problema ya no es únicamente en la Plaza Castelao, el abandono también es el mismo en la Plaza Santa Gema y en el Parque de las Brañas. Cuando el deterioro afecta a todos los espacios públicos en un mismo barrio, pues ya no hablamos de una incidencia aislada, hablamos de una forma de gobernar. Y nadie puede decir que el problema sea la falta de dinero. Este Concello dispone de recursos suficientes. Lo que falta son prioridades. Se ha hecho alguna actuación puntual, como la renovación parcial de las aceras en la zona de Rafael Alberti, pero sin resolver la falta de aparcamiento. Y tampoco podemos olvidar el Parque de las Brañas, cuya cubierta se derrumbó antes de inaugurarse y que 6 años después sigue sin recuperar la normalidad. Por todo ello, le rogamos al Gobierno municipal que actúe de manera urgente en la Plaza Castelao para solucionar de forma definitiva los problemas de limpieza, salubridad y mantenimiento, y no únicamente mediante actuaciones puntuales cuando existe presión vecinal o mediática. Y también le rogamos que impulse un plan integral y progresivo de recuperación de las 3 plazas de Fonteculler, Castelao, Santa Gema y el Parque de las Brañas, con actuaciones concretas, calendario de ejecución y dotación presupuestaria suficiente. Entendemos su ruego, decir que por parte de la Plaza Castelao hemos contactado con la empresa de jardinería y de limpieza viaria para que nos emita un informe al respecto de conocer cuáles son las actuaciones que realiza en estas plazas. Con respecto a los excrementos de paloma tan molestos para los vecinos, se debe a un problema que ya fue trasladado a la propia comunidad de vecinos, donde hay un problema estructural, hay una separación en la cornisa donde anidan ahí las palomas, y nosotros como ayuntamiento y como administración no podemos acometer ningún tipo de inversión en ese punto concreto. Sí coincido con usted en que con mayor frecuencia pues, se hagan las limpiezas oportunas. En cuanto se refiere a los bancos, pues son bancos de resina de muy fácil limpieza, con lo cual también le hemos instado a la empresa de jardinería, que es la responsable de realizar la limpieza, pues que nos emita un informe al respecto de cuál es la periodicidad con la que los manchan, que bueno, puede ser susceptible también de que en el momento en que se limpien pues pueda haber algún excremento, pueda haber una suciedad por el propio trajín del día a día. Y con respecto a lo que usted me plantea, bueno, pues decirle que para la Plaza de las Brañas existe ya un proyecto realizado para su ejecución, que traeremos pues, a pleno para que se pueda dotar presupuestariamente. Entiendo que usted está en la voluntad, al igual que con la Plaza Castelao, de que una vez tengamos el proyecto de esta, que sí que no lo tenemos todavía tenemos un borrador, un anteproyecto de cómo quedaría la plaza, pues bueno, pues traer la partida presupuestaria suficiente
pues para poder acometer estas inversiones que, como digo, serán de satisfacción de los vecinos de una zona que, por cierto, no está exenta de inversiones, porque hay que recordar que algunas de sus calles ya fueron remodeladas, algunas ya las citó usted, y en breve pues se va a licitar, ya está el expediente para que ello pueda realizarse, de humanización y de rehabilitación de todo lo que es la avenida de Fonteculler, pues para tratar de dotarla de nuevas aceras, de nuevos espacios y reducir pues las barreras arquitectónicas que pueda haber desde el límite con la ciudad de A Coruña hasta la rotonda que todos conocemos que va al Paseo Marítimo, donde está Villa Lucinda, donde que alberga las instalaciones de la Policía Municipal. Atendemos su ruego y trasladaremos todos los proyectos para que también los puedan examinar y dotarlos presupuestariamente. ¿De acuerdo? Muchas gracias.